Patrocina Sogama, Sociedade Galega do Medio Ambiente. Ecovoz, con Fran Rodríguez e María Meisoso, en Radio Voz. Voces de Bergantiños, con Fran Rodríguez, Radio Voz. 12:53 minutos. E xa saben que o 28 estamos chamados ás urnas. En Galicia decidiremos quen nos goberna a nivel municipal durante os vindeiros 4 anos. Xa temos a casi todos e todas os candidatos e candidatas confirmados e confirmadas. Nos hoxe queremos pasar por Ponteceso, imos falar con Óscar de Souto. El será o candidato por UCIN en Ponteceso e son nada máis e nada menos que 7 os partidos políticos que loitarán pola alcaldía pontecesana. Óscar, que tal, como estamos? Moi ben, compañeiro, moitas grazas pola vosa chamada. A ti, pola disponibilidade. Gracias. 7 partidos en Ponteceso. Non sei se en algún momento da historia democrática en Ponteceso houbo tanto partido político en Liza. Non, sen duda non, solo que evidentemente son necesarios dada a situación actual na que se encontra o Concello nestes momentos. Claro, 7 partidos, pois eso pode indicar o polarizada que está a vida política no Concello pontecesán. Como vedes dende UCIN todo isto? Pois posiblemente dea igual que sean 7 partidos, porque algúns dos que están nos partidos novos son os de sempre. Entón, 7, claro, 7 somos relativamente 7 partidos, porque hai xente nos outros partidos que todo o mundo conocemos que saliron do Partido Socialista expulsados a patadas. Entonces, pois, ainda que se agachen na lista dun partido novo, o único partido novo que se presenta realmente é UCIN. UCIN Ponteceso somos os únicos novos e vírgenes e limpos na política municipal. Non hai xente con experiencia previa? Ningún de nós militou en ningún partido porque UCIN compónse de Ciudadáns. Entonces, Unión de Ciudadanos Independente de Ponteceso, é verdade, que dixemos as siglas, pero non dixemos o nome completo. Claro, é un partido de centro composto por ciudadáns a pé. Entonces, pois evidentemente non temos experiencia política. Sí que teño experiencia política, pero non como líder, senón como colaborador de outros partidos, tanto na dereita como na esquerda. Bueno, como daba Óscar o paso, precisamente, supoñamos que por todo isto que estamos comentando. Sí, pola situación bochornosa na que se encontra Ponteceso, entonces por intentar axudar en algo, se é que podemos intentar desbloquear ese bloqueo no que se encontra Ponteceso e intentar mellorar todos os problemas que hai desde hai moitos anos. E que obxectivo vos marcades dende UCIN? Claro, como estamos dando ainda os primeiros pasos, estamos vírgenes iniciándonos na política, pois con sensatez e con humildade, é o objetivo pois simplemente presentarnos e ter a ocasión de ser un dos partidos os que a xente pode votar. E sin máis aspiración que a poder presentarnos, nada máis. Se quitásemos un concejal, pois se podésemos ser a chave para desbloquear a situación, pois nós estamos dispostos a pactar con todos os partidos que hai en Ponteceso, incluído o partido de goberno. Se dimite o alcalde, pactaríamos tamén co Partido Socialista. A grandes rasgos, cal é o programa electoral de UCIN? Sí, bueno, resumindo, non vamos a desvelar todo o programa electoral porque eu cada vez que falo, cada vez que escribo un artículo de opinión ou cada vez que dou calquera información, os demais partidos, como non teñen programa, copian ao pé da letra todo o que eu digo. Entón, pois, a grandes rasgos, o que queremos é principalmente dar solucións reais ao tema das inundacións. Temos un problema co tema do saneamento, e sobre todo un dos problemas máis importantes é a seriedade política, o respeto aos que non opinan igual que nós, e a serenidade política que fai falta no Concello. É unha xaula de grilos, entón o que fai falta é respetarnos uns aos outros, e despois intentar conseguir un turismo de calidade non só para Ponteceso, senón para toda a Costa da Morte, e despois todos os problemas que hai nas 14 parroquias. Aceras, baches, cunetas, o pago a proveedores, saber
que deudas adquiriu o actual alcalde, intentar conseguir os documentos cos préstamos bancarios para saber realmente canto se debe en Ponteceso, porque non queremos ser un concello empufado que deba cartos aos proveedores, que iso é unha vergüenza para os veciños de Ponteceso. Bueno, así a grandes rasgos, por aí van os tiros en canto ao programa de UCIN de cara a estas eleccións municipais. Temos dos cuestionarios, isto axuda moito a coñecer un poquinho máis aos candidatos e candidatas. Son os cuestionarios que llevamos facer a todos os candidatos e candidatas. As preguntas son basicamente as mesmas. Temos un cuestionario de preferencias e outro que versa sobre artes e letras. Imos empezar con Óscar cas preferencias. A que hora se levanta normalmente? Pois normalmente non poño despertador, normalmente levántome acá cando canto ao merlo, ao abrir do día. Eso ven sendo moi cedo. Que desayuna? Sí, normalmente café sol, son moi cafetero. Un prato preferido? Todo churrasco, sobre todo churrasco. Que é o que nunca comería? Pois a verdade é que teño moi bo dente e prácticamente comería de todo, incluso o peixe cru. Unha bebida preferida? Sí, pois, por exemplo, o Het Move, un bebida para deportistas, pero, bueno, o café sobre todo. Un equipo de fútbol? Non son de fútbol, son de radio. Que coche ten? Un Clio. Unha afición? Escribir e leer, sobre todo a radio e o axedrez. Un lugar? Ponteceso, sin duda. Redes sociais que manexan, que utilizan? Principalmente Facebook. Bueno, con isto completamos o cuestionario sobre preferencias. Imos a artes e letras. Escritor ou escritora favoritos? Pois da nosa costa temos moitos escritores desconocidos moi bons, como Suso Bahamonde, por exemplo, e tamén Ana Vila, que tamén é unha escritora que me gusta moito. Último libro que liu? Pintasías, de Ana Vila Portomeño. Última película que viu? Vexo todas as de 13 televisión, as westerns do oeste, vexo todo. Un artista? Pois Isabel Risco. Un actor? Pois Manuel Juan Francisco del Cristo de la Victoria Prieto Comesaña, Manquiña. Unha actriz? María de Medeiros. Cantante? Sin un grupo, duda, un grupo? María Xosé Silvar Sés. Sin duda. Tipo de música? Pois moitos estilos, pero sobre todo que teñan letra e bo sonido. Sopra contrariar, en portugués ou en galego, grupos que teñan letra e que teñan estilo. Deporte que practica? Pois deporte a radio. É unha viaxe pendiente? Pois conocer moito mellor Ponteceso e as súas 14 parroquias. Bueno, pois con isto completamos os dous cuestionarios que serán comuns para todos os candidatos e candidatas. Nos agradecemoslle a Óscar que estivera con nos hoxe contándonos un pouco por encima, lógicamente, o programa electoral, motivos polos que decidía dar o paso de presentarse á alcaldía de Ponteceso. Bueno, con estes dous cuestionarios pois coñecemos un pouco mellor a Óscar de Souto, que será o candidato por UCIN de cara ás eleccións do 28 de maio. Óscar, grazas por estar con nós, que vaya ben. Moitas grazas, compañero. Hasta pronto, chao, chao.